Falamos de fútbol a esta hora en Radio Culleredo este luns, un luns case que decisivo, unha fin de semana intensa para os seguidores e seguidoras dos equipos que aquí teñen peñas en Culleredo, como son o Deportivo da Coruña e o Real Madrid, con derrotas para os dous con distinto significado. O Deportivo non se xogaba nada, ou si unha remota posibilidade de entrar no playoff, pero definitivamente non vai pasar, porque perdía despois dunha lamentable primeira parte en Xixón frente ao Sporting. Despois, na segunda parte do partido, parece que quería pois sacar o punto honor e a calidade, e o Deportivo acababa marcando un gol que non servía para nin sequera para empatar, e que demostra que xa a permanencia está asegurada e que o equipo pois non aspira moito máis, senón a xa encarar a preparación da próxima campaña de novo en segunda, coa intención, esperemos, eso sí, xa o ano que ven, de subir a primeira. E o Real Madrid, decíamos, derrota que puido ser victoria porque se enfrontaba no decisivo derbi frente ao Fútbol Club Barcelona. Os madridistas partían con 4 puntos de desavantaxe antes do partido e tiñan a oportunidade de poñerse a tan só un punto a 3 xornadas do final. Pois ben, non foi así, e eso que empezaron brillantemente aos 18 minutos de partido, ia gañando o Real Madrid 0-2, pero unha sensacional remontada do Barça, eso sí, con unha segunda parte que foi máis do Madrid, en a que os blancos chegaron a inquedar o estadio de Montjuïc polo resultado. Ao final, un vertixinoso 4-3 para un clásico que deixa a Liga con o Barça con 7 puntos de aventaxe sobre o Madrid. Unha catástrofe dos blaugrana. Sería o que, se o Madrid non falla, lle daría o título aos madridistas. Prácticamente o Barça parece que o ten moi sinxelo, o ten en bandexa. Imos falar con Fernando Blanco, que, como saben, é mestre de adestadores de fútbol en Galicia, e nos vai dar a súa opinión técnica do que sucedeu esta fin de semana. Fernando, que tal? Moi bons días. Hola, bo día. Vaya, xa se te parece, empezamos polo derbi, polo partido do Madrid. Vaya partidazo, Sí, a verdade é que foi un partidazo, sobre todo para os espectadores, para o que lle gusta o fútbol, ¿no? Un partido moi aberto, que desde o primer minuto non especularon para nada con o resultado. Probable que xa nos minutos iniciais o Madrid se adiantou no marcador, cosa que ali non é moi doado, e se puxo 0-2 con os goles de Mbappé, e a verdade é que me sorprendeu moito que unha vez con ese marcador favorable o que se estaba a xogar, que o Madrid era tantas facilidades en defensa para que lle hubieran remontado, ¿no? Sí que é verdade, en defensa do Madrid, que ten moitos lesionados, sobre todo na parte de atrás, bueno, a verdade é que eles entraban como querían, ¿no? Lucas Vázquez non está atravesando o mellor momento, bueno, con Asensio e Fran García, a verdade é que facía agua por moitos lados a defensa, dai que o equipo blaugrana, vendo que se podía facer moito dano, pois foi como empezaron a caer os goles, ¿no? Penso que un gran, como sempre, Yamal, con as asistencias, o gol, o sea, non foron capaces de frenalo, e entre Rafinha lle complicaron a vida ao Madrid. Entonces, bueno, sí que foi un partido de goles, que non é fácil ver aí 7 goles nun partido entre eses rivais, pero a verdade é que deixa xa un pouco descafeinada a Liga, no sentido de que vai ser moi difícil que nestes partidos que quedan o Madrid poda arrebatar a Liga ao Barça, ¿no? Sei que a peña madridista de Culleredo vai estar disgustada, non sei se habrá algunha tamén do Barça por aí, porque na Coruña hai algunha peña do Barcelona. Entón, bueno, pois esta vez me parece que lle vai tocar ao Barça o gañar a Liga.
E falabas antes, hai un momentiño de Lucas Vázquez, moita prensa se cebaba nas últimas horas con o lateral de Curtis, e decía que era quizáis o principal culpable co partido de onte a debacle madridista, pero é certo que hai outros sectores que apuntan a que o problema está no medio do campo. Realmente, este ano, onde están os problemas do Real Madrid a nivel técnico e táctico, Fernando? Onde os vesti? O problema que ten o Madrid este ano, xa dixen antes, a nivel defensivo, xa, sí que é verdade que non está atravesando por mellor momento o Lucas o de Curtis, pero os outros tampouco lle acompañan. Hai que ter en conta que lle deron unha titularidade ao central que está facendo un papel fenomenal, pero Asensio non é tampouco para ser ahora mismo mellor titular no Madrid. Sí que é verdade que se estuvera acompañado por outro central de solvencia como ten o Madrid, pero xa digo que as lesións o han marcado este final de Liga, e logo, pues, bueno, hai que ter en conta que non fai falta ser adestrador, que todo o mundo comenta, e que noutros equipos os primeiros que defenden son os dianteiros, e o Madrid ten dous grandes xogadores, quizá dos mellores do mundo, como son Vinicius e Mbappé, pero non son xente que es podes mandar defender, ¿no? O sea, poden ir en un par de xogadas, pero non son xente que lles guste replegar, nin ir para atrás cando ataca, en este caso, o Barça, e aí, pois, veñen os problemas defensivos, e de arriba non se axudan. A verdade é que para frenar todo ese potencial como tiña arriba o Barça, tanto con Yamal, como digo, como con Rafinha, pois era moi difícil, ¿no? E no centro do campo, pois, bueno, estaba tocado o medio de Valverde, que estuvo aí con que si se retiraba ou non de pola lesión, estuvo aguantando aí como pudo, e logo, pois, bueno, cando sale Modri na segunda parte, pois xa sabemos todos que é un gran xogador, pero que, bueno, que está para 20 minutos, e, sin embargo, xogou toda a segunda parte, pero o Barça era un vendaval, e ainda así, penso que maquillou ben o resultado, no sentido de que foi 4-3, con goles anulados, ahora con o fora de xogo semiautomático, se está perxudicando moito o fútbol, e bueno, pois penso que o equipo non foi capaz de levar o marcador favorable, e iso, pois, bueno, se remontou moi pronto, como digo, e iso, pois, para min creo que foi a dar a Liga ao Barça en este ano. O resultado xusto, o digo por o tema da actuación arbitral, crees que houve errores que poderan, se non soubera, ter outro resultado, ou non chegou a influir no resultado final a actuación dos árbitros e do VAR? Non, eu penso que non, que a nivel de resultado, penso que non. Hernández, bueno, tuvo as súas equivocacións, erros, pero que ahora o tema dos árbitros cada vez pintan menos no xogo, no? Igual que están sacando ahora mismo coches que xa non necesitan condutor, penso que nos partidos vai ocurrir o mismo. O sea, van a salir ao campo sin árbitro, e desde o VAR van a dirixir todo. Eles non pintan nada ahora mismo no campo, todos se dirixen desde o VAR. Cando hai alguna dúbida, pues chaman o monitor, é difícil que contradigan o que dirixeron. Sí, Fernando, parece que te perdimos un pouquiño. Tú nos escoitas? Sí, eu te escoito ben. Sí, parece que te perdíamos como se pasara unha moto cerca ou algo así, se distorsionaba o sonido. A ver ahora se te escoitamos. Que no VAR me parece que estaba moi nuera, son os que dirixen todo o partido, o sea que o árbitro, como digo, pinta pouco, tratou de ilo levando sin mostrar moitas tarxetas, sin escuchar a nadie, eso que hubo entradas bastante duras, pero sin embargo o estuvo repartindo ben por parte
o árbitro para o tema de tarxetas, e, bueno, ao final non o fixo mal do todo. Fernando, agora falábamos antes de as análises non da tempada do Real Madrid. Evidentemente, estamos falando como se rematara a Liga, non rematou, pero sí é certo que estos 7 puntos de ventaxe a falta de 3 xornadas antóllanse moi difíciles. En todo caso, vamos a pensar que o Real Madrid en todo caso ten que facer fronte a unha transformación. Se fala xa de que Xavi Alonso será o sustituto de Ancelotti, que este posiblemente se marche a Brasil. Que ten que cambiar no Madrid para o ano que ven? Bueno, eu penso que o Madrid arriba, como digo, ten un potencial, pero ten que fichar 2 laterales, non pode estar dependendo de tema de Carvajal e Lucas, son xa con tema de lesión larga. E Lucas ahora mismo non está para o nivel do Madrid, quizá pola edad. A defensa prácticamente a ten que facer de novo, sen a Courtois, que me parece que ten 33 ou 34 anos, pero sigue sendo un dos mellores porteros do mundo, aí non habría que tocalo. E despois no medio campo, pois bueno, sabemos que non foron capaces de dar cabeza para sustituir a Kroos, que levan aí todo o ano clamando por él e non foron capaces de encontralo, e logo temos a Modric que xa por edad me imagino que este ano tendrá que deixalo, e ten unha dependencia moi grande de Bellingham e Valverde, e entonces, pues bueno, penso que onde ten que reforzarse este ano o Madrid con vistas ao ano que ven, na parte defensiva e na media, ¿no? Depois arriba é a portería e o que están xogando ben e a un nivel alto, ¿no? O sea, penso que aí non tería problema, pero sí que é verdad que ten que fichar 3 polo menos para defensa e 2 ou 3 para o medio campo, porque non dá máis, o sea, está facendo probaturas no sentido de Fran García, sacar de Güler, Abraham, son xogadores que non dan o nivel, ¿no? Probable que tuvo que botar man de canteira de unos minutos de Víctor Muñoz, son xogadores que non están preparados todavía para xogar no primer equipo, ¿no? Que ademais tuvo unha ocasión clara que fallou, parece que acabou chorando Víctor Muñoz. Entón, bueno, hai que ir traballando pouco a pouco, ten xente na cantera, pero quizá para estes partidos todavía lles veñen un pouco grandes. Bueno, pois o Real Madrid e o Barça que remataron con ese 4-3 que deixa aos blaugrana con 7 puntos de aventaxe a eso, pois se o digo ben, a 3 xornadas de que remate a Liga, como 3 xornadas quedan tamén na Liga de Segunda División, na Hypermotion, onde milita o Deportivo da Coruña, que esta fin de semana pois ia a Xixón, e os que tiñamos a esperanza de que remotamente se metese no playoff, ou polo menos non deixase de puntuar, pois o noso gozo nun pozo, porque o Depor caía despois dunha, non digo lamentable, pero nunha mala primeira parte e unha algo máis digna segunda, pero como se baixara os brazos o equipo de Óscar Gil Sanz, que perdía 2-1 frente a un Sporting ao que lle deu a oportunidade de salvarse case matemáticamente cando levaba moitas semanas o equipo de Asier Garitano pois con moitísimo medo, pois veo o Depor e lle deu o espaldarazo definitivamente para que se quede o ano que ven en segunda división. Que te pareceu o partido, Fernando? Bueno, pois o partido a verdade que foi bastante malo, ¿no? No sentido de que o Depor na primeira parte non apareceu para nada, o equipo xa deu sin tensión ninguna, efectivamente sabendo que non se xogaba nada, e bueno, pois dándolle entrada a xogadores que habitualmente non xogan, como é o caso de Denis no medio campo, e logo arriba, pois bueno, sigue contando con Zaca e darlle a titularidade a Diego, que normalmente dispón de poucos minutos, entonces máis ou menos eu tampouco me esperaba maiores sorpresas, ¿no? É un equipo que o viñamos falando durante moitos luns en Radio Culleredo, aquí nestes micrófonos, no sentido de que o equipo iba a quedar en terra de ninguén e aí non se iba a xogar nada. E iso o peor que lle podía pasar, que non xogara
nin para arriba nin para baixo, eso son as consecuencias que estamos sacando ahora. O equipo sale sin gañas, sale a cubrir o expediente, a darlle oportunidades aos que non tiñan minutos, como pode ser Buldini, que saleu ao final, o mismo Barbero, o xogar Hugo Rama ou Cristian Herrera, e ahora é o que está facendo, darlle minutos a xente que habitualmente ao largo da Liga non xogou. Entón, a xente hai que ten que pensar tamén no que no que quere que xogue o equipo titular de antes, mirar, bueno, pois podía haber pelexado un pouco máis por meterse no playoff, pero cando xa te ves con todo conseguido, cando falta un mes, é moi difícil de motivar aos xogadores. Entón, o Depor regalou a primeira parte, na segunda apretou un pouquiño máis, e sí que é verdad que desde que meteu o gol Barbero, que quedaba todavía media hora, pudo facer algo máis. Levou o dominio, levou a posesión, pero arriba, eso que contou cos tres dianteiros, digamos, que se supón goleadores, como Barbero, Zaque e Buldini, non foron capaces, despois do gol de Barbero, de conseguir outro, polo menos, para empatar, ¿no? O Depor mostrou moita debilidade en defensa e o colleron en dúas contras, unha Nico Serrano e outra Nacho, e cerraron o partido. Depois con o Coruñés, de Oleiros, con Piera aí na defensa, foi os que mantuveron a portería sin que conseguiran outro gol. Entón, agora, pois bueno, falando do próximo partido, onde vai a vir o Granada a Riazor, que está xogándose para meterse no playoff, e nos vai pasar outro tanto do mismo, porque o equipo ahora pois é difícil que meta o pé ante equipos que se están xogando moito, que ten que meterse aí arriba, aproveitar estes 3 partidos que lles quedan, e o Depor, pois bueno, tiña unhas posibilidades se hubiera ganado en Xixón, porque incluso cando viñera o Elche aquí pode vir xa ascendido, e o Zaragoza creo que xa conseguiu a permanencia co partido de haber ganado onte, me parece que foi, pero non supo aproveitalas. Entón, ahora, pois bueno, están máis que nada con a incertidumbre de ver se queda Óscar ou non queda, e mirar as baixas que terá que dar para o ano que ven. Crees que queda Gil Sanz? Eu creo que non, que están xa, vamos, mirando, falaron co adestrador do Mirandés, que ten o equipo aí no playoff, con posibilidades incluso de ascenso, si é capaz de gañar estes 3 partidos que lle quedan. Está facendo unha campaña tremenda. Seguro que contactaron con algúns máis, polo que me contan, non saliron os nombres, pero que seguro que se fala de que sempre sona o Paco Gémez ou outra, que xa estuvo aquí, pero eu penso que cando faltan 3 partidos non lle dixeron nada a Óscar Gil Sanz, e ao final lle dicen é que non conseguiron contactar ou ben por cartos ou ben por duración de contrato con outros adestradores. Entón lle dirían a Óscar de continuar, pero de momento, si non, lógico é que xa con todo conseguido digamos, o proxecto que era a permanencia, o lógico era que xa este mes non esperara o 30 de xullo para decirle que continuaba, non? Evidentemente, Fernando, aquí está un pouco o que trae a figura dun director deportivo, esa dualidade con que o director deportivo o adestador, non sexa o adestador, o adestador non sexa o director deportivo. Non sei que te parece a ti como comunal do fútbol, pero a min me dá a impresión de que ás veces, se non van moi en sintonía, isto pode moitas veces en de que poda facer o equipo a súa imaxe e semellanza, é dicir, que podería ter pasado se Gil Sanz comezara
comezase a tempada, non seguise Idiáquez xa dende o principio, e cos números que fixo Óscar, que a verdade si nos atemos aos números que podía pasar co Depor, non? Si queda Gil Sanz, a dirección deportiva fará un equipo a medida del ou fará un equipo como eles na dirección deportiva que eran? Si antes falaba de que os árbitros cada vez pintaban menos no campo, porque todo dirixen desde o bar, pois en este caso, por facer unha similitude, é algo parecido, ¿no? Cada vez, por desgracia, os adestradores pintamos menos en calquer equipo, pero xa non no fútbol profesional, sino incluso a nivel máis baixo, ¿no? A mí que xa, bueno, fai anos que non adesto, pero me sorprende moito que equipos ahora que bueno, que non é que este mal, pero que a nivel de preferente ou segunda regional é que teñen director deportivo e teñen xente aí que o adestrador conta con asesores e con segundo entrenador, preparador físico, porteiros. Claro, o fútbol evolucionou moito, entonces se xa non tiñas moita confianza en Óscar Gizán, porque non era o primeiro que ibas a poñer, que había dúbidas que si podía ser Manuel Pablo, que si pasalo por juveniles, e logo Manuel Pablo o Fabril, non confiaban moito en él para darlle o primeiro equipo, que pasa que despois, pues bueno, fallaron algún contacto e non quedou outra que ofrecerlle o equipo a Óscar. Penso que xa non van da man, ¿no? Entonces, en caso de que continuase Óscar e que continuase a dirección deportiva, penso que o equipo non o iban a facer ao gusto de Óscar, sino ao gusto da dirección deportiva, pois o que pense Fernando Soriano e máis os seus asesores que ten aí. Entón, bueno, habrá que ver. Partir tamén con esa premisa, sales con esa espada encima, é moi difícil empezar así a temporada cando non teñen confianza en ti, porque foi un pouco o que lle pasou a Imanol e outros adestradores anteriores que sabían que a mínima e cando levan 8 ou 9 partidos, pues sabe que che van a botar fora. Entonces, eu desde logo recomendaría que a mellor, se non teñen confianza, que Óscar deixara xa o equipo e se buscara a vida por outro lado. A ver, porque eso é outra cosa tamén. Paso aquí no Depor con Cristóbal, aquela tempada aciaga do descenso, despois de darle todo o apoio, chega o primeiro equipo, llevan malos resultados con esa lenda negra que falaba de que lle fixeran a cama aos xogadores, e ao final acaba marchando do Depor, algo injusto, non? Parece que por lo menos que lle devolvan, que lle manteñan un lugar no clube. Eso por unha banda. E por outra, a mí me ven á cabeza tamén Ancelotti, non? É dicir, si a ficha directiva e a dirección deportiva non fichan os adestadores, ao final o adestador non ten un equipo a súa imaxe e semellanza. Pero ven a outra cara da moeda. Chega Hansi Flick a un equipo como Barça, que ten unha plantilla moi parecida a que tiñan anos anteriores, e resulta que lle saca todo o xugo, que ninguén pensaba que o Barça, vistos as últimas campañas, podría aplastar como está aplastando, non? Chegando a final de todas as competicións. Entón, que pasa aí? Ao mellor, se tú fichas un adestador que se sabe adaptar ao equipo, eso tamén pode funcionar. Neste caso, Flick fixo como facía Ranieri nos seus Héctor Cooper, lembro, nos equipos nos que estaban. Se adaptaban perfectamente a plantilla e cumplían. Sí, é que, bueno, a veces tamén cho dá un pouco a experiencia, ¿no? E os anos, estar en ese nivel, distinto cando pasas ao mellor adestador da canteira, que xa tes o equipo feito, ou botas man de 80% de xogadores de Abegondo, como foi o caso de Giraldez no Celta, e mira o resultado que lle está dando, que vai meter o equipo en Europa, ou se non, pues bueno, tes que, como ti dis, adaptarte ao que tes. O sea, ti non podes pretender ahora co equipo que ten o Deportivo, pois bastante fixo Óscar para sacar eses resultados, ¿no? Así que en casa floxeou bastante, pero fora da casa sacou uns números impresionantes. Entonces,
penso que ti tes que ver a plantilla e penso que Óscar en ese caso se adaptou ao que tiña, sabía o que tiña, os conocía xa de velos entrenar en Abegondo e tuvo que adaptarse. Prova delo que si algo se lle recriminou sempre foi de que contaba con 11 tipos e non chegaba a facer nunca os 5 cambios que lle permite o reglamento, sempre facía 3 como moito e a última hora, porque el no outro resto de plantilla non confiaba moito, que ao mellor o caso contrario que lle pasou a Hansi Flick, que se adaptou ao que tiña, contactou moi ben con os chavales xóvenes, está metendo chavales do filial, como é Fon e outra xente de xogadores, pero, sin embargo, no caso do Depor, que é o que estamos a falar, pois, bueno, a xente que non xogaba habitualmente, normalmente, o dicen os adestradores, é certo que os xogadores, cando chega o mes de xaneiro, se non están contando con eles, a maioría se abandonan, ¿no? No sentido de que se non xoga, pois, bueno, vai a Begondo por obligación. Pode haber un ou dous que todo o mundo comenta no caso do Depor, o poñen sempre de exemplo, que Jaime, que ainda non xogando anima a todos, que é un caso excepcional, pero o normal é que os xogadores como Buldini, Peixa Román hasta que entrou, e outra serie de xogadores como Hugo Rama ou Gauto, ou Patiño, pois que se non xogan, pois bueno, que non adestran con esa intensidade que exixe o equipo, ¿no? Entonces, bueno, hai as dúas partes, que se tes o equipo todo enchufado, que era o caso que tiño o Barça, que todos queren xogar, todos están motivados, están pensando por o tema de ser campeóns de Liga, a encontrarte aí nunha zona templada, como é o caso do Depor, no posto número 12, que nin pa arriba nin pa baixo, que dá igual quen xogue, que, ainda que perdas estes 3 que quedan, está salvado. Pues bueno, sí que é verdade que o equipo, canto máis arriba este, seguro que vai cobrar máis da Liga, pero que para os xogadores xa non hai motivación. A maioría deles, tanto os que acaban contrato como os que non, que están aí na plantilla, seguro que xa están buscando outros equipos con vistas a temporada que ven, aínda dispoñendo de contrato, porque saben que aquí van a contar con poucos minutos, seguramente. Bueno, veremos, quedan 3 jornadas de Liga, tanto en primeira como en segunda, aínda quedan programas para analizar e para ir vendo os movimentos que fan as direccións deportivas. No Depor esperemos que xa saben o que hai, todo o peixe está vendido e agora sí, bueno, pues que vayan movendo ficha, porque hai que planificar. A directiva daba hai unhas semanas, pues se daba ese plazo de 4 tempadas, de 4 anos para subir, pero me dan no nariz que teñen o que van a intentar o ano que ven subir, que vai ser a primeira das intentonas con forza, pero para eso hai que planificar e hai que facer e hai que mover ficha. A ver que pasa nas próximas semanas. Fernando, o imos analizando as próximas semanas aquí en Radio Culleredo, vale? Sí, pois me parece moi ben. Quedan todavía 3 partidos para o Depor importantes, no sentido de que lle queda o Granada ahora, que vai a ter un rival, como digo, complicado en Riazor esta semana, lle queda, despois ten que ir a Zaragoza, que pode ser un partido sin nada, por aquelo de que xa os dous están salvados, e despois lle queda o último aquí o Elche, que depende si ven ascendido, pues bueno, que lle faran o pasillo, e se non, pues vai a ser outro partido complicado para quedar o Elche campeón e que suba a primeira. Bueno, a ver que pasa. O contaremos aquí en Todo Fútbol con Fernando Blanco todos os lunes que quedan de Liga. Fernando, grazas, ata semana que ven. Veña, gracias a Dios, unha voz, unha aperta. Chao. Deportes.